Paso, eu creo que con outra das imaxes da xornada. Co gol da xornada, este é o gol da xornada. Non ten sorte o Bergantiños cos goles en propia porta. Hai un par de xornadas contra o Cerceda, era Marcos o que marcaba un autogol. Son dous goles espectaculares e curiosamente os dous na mesma portería, nas Eiroas. O que pasa é que... Que lle pasaría pola cabeza a David Jan? Ya, é curiosísimo. O que pasa é que neste caso o seu equipo foi quen de remontar o partido. Lesión no Racing de Ferrol de Pablo Rey, tamén unha mágoa. Penalti por man, segundo árbitro, de Carlos. Calla, penalti. Esas mans, se está o balón a medio metro. O penalti que transforma Marcos Vidal, que outro día marcara en propia porta. Está resarcíndose o empate para o seu equipo. Un partido no que houve moitas oportunidades. Ollo, Racing de Ferrol, que é 12º con 30 puntos. Non vou a dicir nada, pero como haxa Estabas mirando a clasificación por abaixo. E sobre todo os arrastres que hai dende a segunda división B, porque como baixen Montañeiros e Celta B pode ser unha escabechina na terceira. Ese o 2-1 marcado por Julio Bayo, pero é que o Racing de Ferrol está a 5 puntos do 15º clasificado, que agora mesmo descendería cos arrastres. Correría perigo. Bueno, a ver se lle van mellor as cousas o equipo de Aira, que tentou conseguir o gol do empate, pero non foi quen de logralo no campo do Bergantiños. Tamén tivo o Bergantiños algunha oportunidade, como esa de Héctor, e estoutra de Iván Amor. Ao final o resultado foi de Bergantiños 2, Racing de Ferrol 1.